1:21 en directo. Está connosco nos estudios de Onda Cero doña Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela. Goretti, moi bons días. Pois moi bo día, Ramón. Que tal onte o desfile de Entroido? Como foi? Pois moi ben, respetounos o tempo, a verdade, comezou a chover, é certo, e hai que darlle pois todo ese mérito á cantidade de xente que estivo na rúa, que se botou ás rúas, que quixo estar acompañando tamén pois as comparsas, os grupos, toda a xente que individualmente ou en parella pois participou tamén no desfile, e eu creo que tivemos pois moita sorte, porque houve en algún momento en que puidemos pensar de ter que suspendelo, pero a verdade é que con aquela chuvia que era pequena, non, a respecto de como veu chovendo pois nestes últimos días, nestas últimas semanas, eu creo que estivo moi ben. É un bo ramo para o Entroido que aínda o poremos hoxe, porque hoxe hai pois esa queima do Meco pola noite, así que aí tamén ainda queda pois facer ese último esforzo de días moi intensos, a verdade, co pregón, a verdade que con todas as actividades da festa infantil tamén do domingo. O certo é que eu creo que foron días en que a xente de Santiago de Compostela pois saiu á rúa, quixo estar pois neses espazos de socialización onde grandes e pequenos e pequenas que o pasaron de maneira increíble, non? O feito que tamén axudou que fora festivo, Sí, claro. Tamén axudou que fose festivo. É certo que, a ver, o martes pola tarde era un festivo non oficial, digamos. Un festivo moi compostelán de Entroido, non? Eso é. De martes pola tarde pechamos Claro, a sí. porta que hai que ir ao desfile. E como ten que ser. Sí, como ten que ser. E a verdade é que a cantidade de xente, porque algunhas persoas dicían, non vais a ir, pero está ben claro que... Había preocupación polo tempo, había preocupación. pero con esta chuvia miudiña, con este orballo, bueno, Sí. algo se soportou. Se sabía que iba a chover, pero bueno. Con esa choiva eu creo que tamén somos de Compostela e sabemos ben, non, estar con esa choiva na rúa. Bueno, xa para concluir tema Entroido, falábamos antes precisamente do Entroido, nos propoñía Paco, oye, pois ademais dos gañadores, dos premios, pois se estudiaría, ao mellor, non sei se para o ano que ven ou para un futuro, non o sei. Son propostas, non sei se un diploma, un recoñecemento a todos os participantes no Entroido, non o sei. Bueno, eu paso yo para que o estuden, o que sí que é certo é que hai que recoñecerlles o mérito que teñen a todas as persoas que están aí con ánimo. Comentaba, non, Luis Pardo, non, que estivo facendo aí de presentador de todo o desfile, e ia dicindo, pois estes levan 18 anos asistindo ao desfile de Entroido de Santiago, estes levan 15 anos, estes levan 12 anos. A verdade é que ano tras ano a xente, e logo hai as novas incorporacións. Eu creo que é algo que sí que está ben pois poder facer ese recoñecemento a todas as persoas que participan. De todas as maneiras, con diploma ou sin diploma, eu só quero facer aquí públicamente moitísimas grazas a toda a xente que se animou a participar, a toda a xente que se animou a estar na rúa, pero sobre todo a esas persoas que, pois, desafiando as inclemencias meteorolóxicas, decidiron tamén sair cos seus disfraces, coas súas propostas, non, neste caso, a rúa onte. Pois fíxese que aquí non Onda Cero, ao longo desta semana estamos coñecendo pois testimonios de moitos composteláns que levan anos toda a vida. Mira, Kiko Fernández Otero, casi 40 anos. Falamos agora con Paco Otero, casi 40 anos, 39, o ano que ven son 40. Falamos con Fina e Carmen de Armaturulas e da Ruliña de Laraña. 20 sí, anos, os clásicos tamén aí están, sí, sempre. Pois todos os testimonios, sí. tanta xente que dende aquí tamén queremos sumarnos ese recoñecemento, a ese espírito, a ese xeito tan picheleiro de entender as nosas festas. E ademais que eu creo que a xente que se poñía moi contenta tamén cando se recoñecen, non, a grupos como eses, non, que levan como Armatroulas de Laraño, non, xente que levan con todo pois a importancia de Aspas, que tamén saindo sempre, non. Eu quero felicitar, a darlle os parabéns a todas as persoas que gañaron, pero tamén, como moi ben dís, recoñecer, porque houve propostas que non gañaron, pero que foron propostas magníficas e que aí estiveron con todo humor, con todas as ganas, dando todo como debe ser un martes de Entroido. Bueno, isto en plan lúdico, ahora que as cousas un poquinho menos agradables ou menos festivas.
Pendentes estamos dunha denuncia por parte da Fiscalía de Medio Ambiente por vertidos da depuradora da Silvouta ao río Sar. Fai un momentiño nos avanzaba María Teixeiro que ben vostede dicís tamén que non hai coñecemento polo de agora desta denuncia por parte do Concello. Nós oficialmente, desde o punto de vista administrativo, non sabemos nada, o que sabemos é a través dos medios de comunicación, por tanto esperaremos a ver esa denuncia. En todo caso, como tamén xa comentei, xa dixen públicamente, nós o que temos é unha proposta de sanción que neste caso é de Augas de Galicia, onde se di que por unha inspección da propia Augas de Galicia, ao que se lle poden sumar outras cousas, pero é por unha inspección de Augas de Galicia que abren un expediente que logo ao final acaba dando nunha proposta de sanción. E eu xa comentei que parece difícil non ver nesta apertura desta proposta de sanción administrativa non ver unha intencionalidade política. Eu reitérome nese feito, porque claro que a depuradora non era suficiente a que teñamos actualmente, agora estamos facendo a sustitución da nova, que non era suficiente e que estaba habendo pois unha certa auga que non estaba o suficientemente ben tratada. Eso era algo, pois eu creo que sabido, non? O importante é que lle estamos poñendo remedio despois de anos, despois de pelexas, despois de decidir onde ia a depuradora aquí e ali. Resulta que este verán estarán acabadas as obras para termos a nova depuradora. E tamén creo que é sabido que nun momento puntual onde houve un vertido importante, neste caso o SAR, pois nós abrimos un expediente informativo a ese respecto e máis convocouse a Comisión de Seguimento de todas as obras da depuradora, onde participan tanto a Cuaes, que ao final é, aínda que o Concello sexa titular, a Cuaes é quen está realizando a obra, quen a adxudicou e quen está pois ao cargo de seguimento de saúde que a está realizando, e tamén estaba a Xunta de Galicia presente e o Concello de Santiago, e convocouse unha comisión de seguimento onde se deron pois todas as explicacións a respecto do acontecido e onde se indicaron tamén pois cales eran as medidas que se ian a poñer para que iso non volvese a acontecer. Quero dicir que despois de todo isto, nun momento en que estamos a moi poucos meses de ter rematada unha nova depuradora que lle vai por fin dar servizo a Santiago de Compostela e por fin a ter os ríos limpos, pois é extraño, non? Porque pois hai uns cantos anos para atrás que se poden contar onde evidentemente pois eu descoñezo que houvese en algún momento algunha proposta de sanción administrativa, non, ao Concello. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, decía non fai moito, porque que non é así, que non hai ninguna intencionalidade política, que non vexan dentro do Concello de Santiago algo que non é así, segundo dixo Alfonso Rueda. Sí, xa digo, o caso é que eu insisto en que cada quen xulgará, pero quero dicir, nós temos unha proposta de sanción administrativa que se abre por unha denuncia por proposta de Augas de Galicia, nun momento en que, pois por primeira vez na historia de Santiago en moitos anos, estamos poñendo solución para que haxa unha nova depuradora e realmente un tratamento e unha limpeza dos ríos como debe ser. Ese é o proceso en que estamos. E aparte diso, pois a Xunta de Galicia forma parte dunha comisión de seguimento para todas as obras que teñen que ver con esta nova depuradora. E tivemos reunións onde foron tratados estas cuestións, onde se sabía como ia ser o proceso, cando se ian a comenzar a desmontar certas partes e aparecer e superpoñerse outras. É dicir, que todo este proceso de seguimento, pois aí estivo. De calquera maneira, insisto en que pois o vertido importante que se realizou e que se denunciou arredor do 12 de outubro do pasado ano foi algo que se realizou cando pois quen estaba facendo pois esta xestión era a Cuaes e onde nós como Concello pedimos xa responsabilidades a este respecto e onde xa se realizou unha comisión de seguimento por este tema, non? Por certo, que tamén aquí agora ya nos paso a chamadas 981575500. Me gustaría que escoitara o alcalde de Ames, Blas García, falando de augas, falando de pois esta situación que se vive xa non tanto no río Sar, que por certo a denuncia partiu precisamente do Concello de Ames,
destes vertidos. Bueno, pois falaba de que Ames vai a xestionar a súa propia auga, es decir, que con isto que se deixarían de invertir ou pagar, digámoslo así, 400.000 euros ao Concello de Santiago pola auga que recibe o Concello de Eu Santiago. insisto, podo traer aquí o papel, pero eu insisto en que a proposta de sanción administrativa que nos chegou a nós é dun expediente que empeza por unha sanción que propón Augas de Galicia. Augas de tamén, Galicia. Augas de Galicia. O que non quita que o Concello de Ames pois faga as denuncias que considere oportunas. Tema auga. Alcalde Blas García. Cumple ese obxectivo que habíamos falado inicialmente, de cando explicábamos os motivos porque queríamos municipalizar o servicio do ciclo integral da auga, non? E ese obxectivo que tiñamos, pois é o que estamos facendo agora mesmo, que é o de realizar investimentos e non ter que depender, bueno, pois os beneficios que dá a auga no Concello de Ames se queden en Ames, podamos investilos e non teñamos que depender dunha empresa que os leve para fora, non? A sorte é que co que aforramos da auga que lle pagamos anualmente a Santiago, pois casi nos dá para ir liquidando este crédito. Tamén ampliamos a plantilla de persoal, bueno, un investimento ambicioso, un orzamento ambicioso, pero ao final, como dicía, para o que creamos Augas de Ames, non? Por certo, alcalde, cando se pagaba ao Concello de Santiago pola auga? Non sei se o mellor... Pois en torno a 400.000 euros anuais, depende, non? Depende dos períodos, do consumo, claro. Pero andábamos rondando esa cifra. Alcaldesa, que lle parece? A ver, a mí o que me parece que nós estamos nun momento en que todos os concellos deben de pensar ben e reflexionar ben sobre cal é o modelo de xestión do ciclo da auga. E neso, pois, o Concello de Ames tomou unha decisión e o Concello de Santiago tamén vai tomar unha decisión nos próximos días, xustamente no pleno deste mes de febreiro, falaremos deste tema. Claro, a min pareceme lóxico que cada concello ademais avalía a súa situación particular no seu momento, que se funcione sin apriorismos, sin decir, pois cal é a mellor fórmula, pois aquí pode ser que sexa todo vía directa, que sexa a nivel municipal, que sexa a través dunha concesión ou unha empresa mixta, unha sociedade mixta, tal e como desde o Concello de Santiago, desde o Goberno de Santiago propuxemos despois dos informes oportunos. E eu creo que niso era no que nos deberíamos de ocupar. Xustamente nós defendemos desde o Goberno que sexa esta sociedade mixta porque, para o caso concreto de Santiago, tendo en conta a cantidad de investimentos que hai que facer, pode sumar dúas cuestións, que haxa un control público necesario por parte da Corporación Municipal, por parte do conxunto da poboación e, ao mesmo tempo, que haxa pois, un parceiro privado que poida pois, ofrecer eses investimentos necesarios. E é algo que ten bastante que ver co que está falando, co que está comentando, neste caso, o alcalde de Ames. O que é extraño que logo despois, pois, en distintos lugares, pois, non se defendan as mesmas cousas. Eu creo que cando hai, neste caso, unha argumentación, unha opción que se poñen en riba da mesa por informes técnicos que ademais din isto é o máis equilibrado, máis lóxico, máis razoável, que todo mundo deberíamos de ir cara aí. Agora, por suposto que é lexítimo que cada un do concello pois opine e decida pois cal vai ser o seu modelo de xestión de ciclo da auga. Neso, pois é competencia municipal e cada concello ten que tomar a súa decisión ao respecto, como é lóxico. Cambiamos de asunto, estamos un pouco apretadiños, pero cambiamos de asunto. Alcaldesa, teño unha boa noticia, boísima noticia. Moi ben, mira que ben. Mellora o tempo. Estupendo, pois pareceme estupendo que mellore o tempo. Enseguida eu paso a David, pero antes de nada, como mellora o tempo, estamos todos moi pendentes do firme, dos baches, fochancas. Pois vanse facer xa, evidentemente estábamos esperando porque con este tempo non se podían facer intervencións nin aquí, nin en prácticamente ningún outro punto de Galiza e agora sí que vai haber xa intervencións que están preparadas para as próximas semanas considerando pois esta mellora do tempo e que se van facer tanto en rúas importantes das Fontiñas, de San Lázaro, tamén na zona do Burgo das Nacións, é dicir que hai distintos lugares onde xa hai unha programación semana a
semana para comezar con todo o que ten que ver asfaltado, fresado, todas as operacións necesarias para comezar a tapar as fochancas que evidentemente pois con tanta choiva, con tanto vento, con unhas condicións climatolóxicas tan adversas, pois que proliferaron, xa digo, non só no Concello de Santiago, senón en todo o país. E despois deso continuaremos co que é o contrato de mantemento e continuaremos tamén planificando algunhas das intervencións que teñan que ser pois as de maior escala. Pero todo isto, xa digo, en canto comece o bo tempo, aí estarán pois o Concello de Santiago xa traballando nos lugares en que se considera que é máis urxente e máis prioritario. Bueno, pois xa se empezará Fontiña, San Lázaro, Burgo das Nacións, estas son as prioridades, sí, cando veña o bo tempo. David, buenos días, bos días. Bos días, como estamos? Moi ben, encantado de saudarlle, David, contenos. Nada, eu só era para preguntarlle ao que é a alcaldesa de Santiago. Eu que son votante do BNG e que tiña moito apoio nisto, pero estou me esquecendo un poquinho disto, porque temos bastantes dúbidas aquí na zona de Volta do Castro e na zona de Rúa Ribadas e Feliciano Barrera. Aquí, ahora como estabas comentando, hai moitas fochancas onde a roda do coche queda no medio e medio, e queremos preguntar se van a facer algo tamén co tema do tema das fochancas e tamén dos parques infantiles que levamos anos reclamando, que están cheos de erva, non hai un mantenimento, están os columpios podridos, están a sacar fotos a enviarse a reclamar que estos parques non están licitados agora mesmo para utilizar os nenos pequenos, e queríamos saber un poquinho como está ese proceso. Bueno, pois David, moitísimas gracias. Ben, pois eu nomei algúns, grazas David, eu nomei algúns dos lugares que eran máis urxentes, pero evidentemente hai unha relación máis longa, máis ampla, e entre eles estará tamén outros espazos, outras rúas da cidade, en que se vai empezar nunha e vai continuar. Hai un contrato tamén de mantemento dos parques que vai poñerse a traballar de maneira urxente, que xa fixo actuacións nalgúns parques, xa houbo actuacións e sabemos que son moitos e que Santiago de Compostela é un lugar onde hai que atender pois moitísimas urxencias, moitas prioridades. Comezamos por unha e rematamos noutra, pero que non desconfíe de que chegará. Desde logo anotamos aqueles lugares en que son máis importantes, máis urxentes, pero van todas unha detrás da outra e anotamos estas desde logo como prioridades inmediatas. Como eu decía, neste caso sei que van a actuar neses lugares agora de maneira inmediata, porque era algo que xa estaba na planificación, pero hai unha relación máis longa de lugares que de aquí ao mes, vamos, a que durante todo o tempo de verán esperemos que veñan pois coa mellor climatoloxía posible para poder estar actuando continuamente, non? En parques infantís en parques infantís tamén hai, como digo, este contrato de mantemento, de mellora, de poder ter pois os parques infantís da maneira pois máis idónea posible, con reparación, instalacións de novos elementos, con esa mellora e mantemento necesaria no día a día, ¿no? Estamos apretadísimos porque nos quedarán como uns 3 minutiños, como moitísimo, madre mía, como pasa o tempo. Luisa, buenos días. Sí. Hola, buenos días. Bos días. Goretti, dime. Non escoitei de todo esta última parte, creo que é incidir sobre o mismo, pero bueno, vouche dicir. Mira, os aparellos de gimnasia que están na parte baixa da Alameda, ao baixar as escaleiras da Alameda, está o parque infantil a un lado, en outro lado, uns aparellos. Sí, para ellos para xente maior, non? Bueno, para xente adulta. Para xente adulta. No, para xente adulta. Vai todo tipo de persoas e de edades. Sí. E hai tamén moitos turistas. Eu son moi usuaria dese espacio. E os aparellos están realmente moi vellos xa. Dígoche porque incluso é unha fachada da ciudad e aquelas cousas que xa non funcionan a mitad delas. E tamén suxiro que ese é un lugar lindísimo para actividades de gimnasia dirixidas, como se fan nas playas do Mediterráneo durante o tempo bo. Eso deixo caer aí por si queres innovar Santiago. A ver.
Pois, Luisa, te responde a alcaldesa. Sí. Pois pareceme unha magnífica idea, isto anoto esta última proposta e pásollo tanto a persoa que leva deporte como a persoa que se encarga tamén de parques da Alameda. Sobre o plan da Alameda, sabedes que hai un plan director que ademais engloba pois unha recuperación, unha rehabilitación integral, donde pois temos que empezar por un lado e acabar por outro, pero desde logo trasladarei tamén pois a proposta de que poida haber algunha sustitución e un bon mantemento deses desde logo deses elementos, non, que están aí, que son tan utilizados, non? Sí, evidentemente que é un lugar emblemático e é un lugar onde deben estar o mellor posibles. Así que tomamos nota. Grazas, Luisa, pola iniciativa. Eu vexo moitos turistas ali, moitos, Bueno, nos días vos. Pois está ben que é un lugar máxico, ademais. É un lugar extraordinario. Sí, é un rincón precioso, sí. É un lugar extraordinario e alégrame que a xente que veña e que nos visite pois tamén faga uso deles, evidentemente, pero paso para ver se pode facer aí algún cambio. Luisa, moitísimas gracias. Estupendo, adeus. Nos queda un minutiño para non irnos moi lonxe da residencia Alameda Escalinata, que se quedou no seu día que o mellor se procedía a súa rehabilitación, restauración... Sí, pero eso, Indigo, está dentro do plan director. Entraría dentro do plan director da Alameda. Que se contemplaría a restauración da escalinata da residencia. Pero hai que ir pouco a pouco, como digo, o plan director agora estánlle dando, pois eso, unhas... está xa, digamos, para únicamente poder buscar cal é o financiamento para ir pouco a pouco, pois avanzando nalgúnas das cuestións que aí están. Xa para concluir, en 30 segundos, o segundo camiño entendo que continuará en Santiago, non? Porque onte Borja Verea no Parlamento, bueno, pues preguntaba si se quere levar para outros sitios onde o camiño, neste caso referíndose pues a oposición, neste caso no Parlamento. Vasme permitir, xa que me faz esa pregunta, que dedique un pouco máis de 30 segundos, porque senón é difícil que explique. Por un lado, primeiro, eu creo que o señor Verea, unha de dúas, ou ben non entende cando alguén di algo, ou ben resulta que non sabe o que di, ou ben mente, non? Porque a verdade é que esa non era sobre a cuestión sobre a que se discutía e se debatía no Parlamento. A cuestión sobre se debatía era o procedimento que ten a Xunta de Galicia para facer determinados patrocinios, determinados contratos. Eso é o que se debatía. En ningún momento non se puxo en cuestión ali no Parlamento que o son do camiño estivese en Santiago de Compostela. Entón, todo o resto, o único do que se trata é o de sempre, de facer, difamar, non contar a verdade e intentar facer e crear ruído, non? A respecto de desviando. Entón, eu creo que a cousa que se soluciona, se queres, rapidamente. Unha de dúas, ou hai algún problema de comprensión no que se di, esa podería ser, ou queda clarísimo que o que se quere é faltar a verdade e xerar ruído, única e exclusivamente, porque, insisto, en ningún momento ninguén puxo en cuestión a continuidade do son do camiño en Santiago de Compostela. Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago, como sempre, moitísimas gracias por estar en Onda Cero analizando os asuntos da actualidade de Santiago. Pois grazas a vos. Moi amable. 1:43.